venres día 15 comezaremos a mañá cunha charla de Chiara Pardiñas que nos vai a falar dunha experiencia que implantaron eles na súa granxa de visitas de escolares á explotación para presentarlles un pouco día a día. Será a ponencia inaugural. A continuación abriremos un bloque de tecnoloxía e robotización onde contaremos con Alex Bach que nos vai a falar de ferramentas que están aparecendo para a xestión das explotacións. Continuaremos con Carolina Tejero, que nos vai a falar de recría, en concreto monitorización da actividade da recría, como unha ferramenta tamén para axudar neste aspecto. Depois teremos unha pausa e continuaremos a mañá con David García Torres, que nos vai a falar de o gandeiro, que ten que pasar de gandeiro a experto en datos, e como maximizar o potencial dos softwares de ordeño que veñen cos robots e cas salas de ordeño. E seguiremos con Noelia Mourazos, que vai dar unha charla sobre calidade do leite e saúde do ubre, das células á conductividade. Na xornada de tarde, do venres, abriremos co bloque temático Forraxes, planificación e alternativas, onde contaremos con Lluís Xanxo, que vai a falar da planificación e da xestión agronómica, e despois teremos un apartado especial dedicado ao cultivo da alfalfa, onde contaremos con José Manuel Sánchez, que nos falará das experiencias no primeiro ano, os obxectivos que el pretende coa implantación dese cultivo, os cuidados que hai que facer tamén, e despois continuaremos con Laura Seoane, que vai a falar da experiencia que ten neste cultivo ao longo xa de 10 anos, máis centrado nos cuidados e no mantemento do cultivo ano tras ano e incluso a rotación con outros cultivos posteriormente. Por último, xa fora deste bloque, teremos unha charla de xestión de personal que dará Sebastián Martín, centrada no liderazgo e na xestión dos equipos de capital humano, que é o factor diferencial entre as explotacións. Para rematar a xornada do venres, faremos o tradicional brinde do leite. Esperámosvos a todos o xoves 14 e o venres 15 de novembro na Facultade de Veterinaria de Lugo, nesta 21ª edición das Xornadas Técnicas de Vacún Leiteiro de Seragro. Non faltedes.